O sorteo de Nadal deixou un bo petisco en Noia, e nunca mellor dito porque foi o punto de venda de María José Petisco, situado na céntrica Rúa Montero Ríos, o que vendeu un décimo do número 5.490, agraciado co gordo. Así de emocionada non lo contaba a propietaria do establecemento. Que o gordo de Nadal ten algo especial, non sei, ten algo, a lotería de Nadal ten algo especial sempre. Bueno, cando vin ali, eu estou controlando os números, e cando vin Montero Ríos, xa, ai, mi má, empecé a saltar, eu sola estaba aí, empecé a saltar, xa, el gordo. É que é unha felicidade, a verdade é que sí, moi emocionante. Non é a primeira vez que María José reparte sorte en Nadal, pero ata agora nunca vendera o gordo. Sí, xa dimos un cuarto, xa dimos tres quintos, xa levamos uns premios aquí en Navidad, xa levamos uns cuantos premios, e moi feliz, moi contenta. Non hai máis que ver a infinidade de cartéis que colgan das súas paredes para decatarse de que está tocada pola fortuna. Un dos premios máis destacados foi un euromillón de 65 millóns de euros. Euromillón, 65 millóns de euros, primeiros premios da Primitiva, da Bonoloto, do Gordo, bueno, xa vedes por aí, teño por aquí un pequeno despliegue de premios, sí, moitos premios, a verdade que dimos moitos premios aquí. Por o momento, María José non ten idea de quen pode ser o agraciado. Tan só desexa que lle toque a quen o necesita e que este premio sexa un aliciente máis para revitalizar as vendas. Home, os premios axudan moito, sí, aquí a verdade é que ven moita xente de fora, e ven a propósito, é que máis que modín, vimos aquí que ti sempre me das algo, a mí incluso no verán, levo che daqui a lotería porque sempre me pico algo, pouquiño, moito aquí, dala, pero sempre pico algo, e ven moita xente, sí.